Celebramos hoje San José Operario e o texto bíblico que vamos comentar é Mateus capítulo 13, versículos de 54 a 58. Jesús está ensinando na sinagoga de Nazaré, seu povoado, e seus coterráneos se admiran de súa sabedoría e dicen: de onde lle ven tanta sabedoría? Non é ele o filho de José o carpinteiro? Súa mãe non é María? E se escandalizaban dele. Entón Jesús responde: un profeta só non é estimado en súa propia terra e entre súa familia. Celebrarmos San José Operario é unha oportunidade para refletirmos sobre o contexto no cual creceu Jesús. Ele creceu en un poboado moito pequeno, simples e humilde, como tamén era así súa familia, unha familia de carpinteiros e súa mãe unha dona de casa. Jesús seguramente tamén non foi na escola. Ele tudo o que aprendeu foi nese contexto familiar e na vida cotidiana. Poderíamos até pensar, mas creo que non é correcto, que Jesús já sabía tudo cando ele veio a este mundo, porque ele era Deus. Os teólogos, porén, non pensan así. Jesús se encarnou, se fez home e, por tanto, ele foi aprendendo tudo como nós. Certamente ele tiña dons especiais, mas tudo foi amadurecendo no día a día e ao contacto con súa familia. Vamos entender como Jesús foi aprendendo en estes dois contextos, no contexto familiar e no contexto da vida cotidiana. Podemos imaginar a Jesús en súa familia, crecendo, se desenvolvendo e aprendendo os valores que súa mãe e seu pai lhe ensinaban. O valor do traballo, o valor da generosidade, da entrega, da honestidade, o valor do amor. Todos estes valores Jesús foi aprendendo na súa familia, porque seus pais eran persoas de fe. Nós podemos questionarnos, a partir desta reflexión, se nós tamén adquirimos os valores que actualmente temos en nosa familia. Recoñezamos todos os valores que aprendemos já desde crianzas no contexto familiar. Seguramente todos os valores que você ten hoxe ven de aí, do contexto familiar, da convivencia con túa familia. Você recoñece iso? Valorice, por tanto, a túa familia como o lugar onde você foi se formando como persoa. E outro lugar onde Jesús foi aprendendo a sabedoría que ele tiña era da vida cotidiana. Podemos imaginar a Jesús convivendo con seus coterráneos, conversando con eles, principalmente con as persoas máis vellas, máis anciãs, aquelas que tiñan máis sabedoría. Probablemente Jesús falaba con eles e aí aprendía as tradicións do seu povo e tamén o ensinamento que esas persoas veliñas tiñan a ofrecer para eles sobre a vida. Outro lugar onde Jesús seguramente aprendeu en súa vida cotidiana foi ao contacto con a natureza. Cuántas parábolas, cuántos exemplos Jesús coloca que expresan esa relación que le tiña con a natureza. Ele fala da semente, fala do trigo, dos pasariños, das flores,
da viña, da montaña, tudo iso ele aprendeu ao contacto con a natureza. Jesús era un grande observador. Outro lugar da vida cotidiana onde Jesús absorbeu súa sabiduría foi ao contacto con a realidade sofrida do seu povo. Era un povo oprimido pelos romanos, até o ponto que non tiñan liberdade e tiñan moita pobreza. Faltaba até o traballo, como Jesús representa na parábola dos viñadores de última hora, os traballadores da viña de última hora. Iso indica que ele observaba tamén a realidade sofrida do seu poboado. Nós tamén podemos entender que Jesús adquiría a súa sabedoría ao contacto con seu Pai Deus, na sinagoga e na oración persoal. Podemos imaginar Jesús participando das celebrações litúrgicas na sinagoga de seu poboado, escutando os relatos da Biblia sobre os profetas, sobre a lei, rezando os salmos, e seguramente ele tamén tiña seus momentos de solidão en oración, tal vez no campo. De todos estes lugares cotidianos, de todas estas realidades cotidianas, Jesús foi aprendendo, asimilando esa sabedoría que depois ele mostraba cando falaba. Hoxe, valoricemos, por unha parte, nosa familia e por outra, nosa vida cotidiana como lugares onde nós podemos aprender e, de fato, aprendemos para adquirir sabedoría. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.